Entón comezamos a sesión ordinaria de no de onte correspondente ao mes de abril de 2021 e ten como primeiro punto do día a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai alguna cuestión que queran salientar. Non, había un verbo, pero o saco non me lo estás. Non deixei pasar. Pois, se por un verbo vamos a deixar pasar. Votamos votos a favor da aprobación da acta. Apróbase por unanimidade. Ben, o segundo punto da orde do día é un expediente de modificación de crédito, o que vostedes coñecen, puderon ver a documentación, que basicamente o que persigue é dotar crédito en base aos remanentes para realizar dous tipos de actuación, por así decirlo, unha de maior cuantía que vai destinada a realizar unha serie de actuacións en pistas do monte, en pistas forestais que se atopan en mal estado, en particular, bueno, pois, polo efecto que produciron as... Temos unha emenda para presentar, non sei se ahora neste momento, vai dar lectura á proposta. Penso que primeiro teño que dar lectura á proposta e despois presenten ustedes a emenda. Entón, decía que é unha proposta de modificación de crédito para, por unha banda, acometer unha serie de actuacións en pistas forestais, en pistas de monte, en camiños de monte, por tanto, que están en mal estado, en particular, nos dous últimos anos as chouvas foron moi intensas e, bueno, pois, houve moitos danos en moitos camiños do concello, camiños forestais. Evidentemente, a rede de camiños forestais que temos no concello é moi densa e chegamos aos que podemos chegar, non a todos, pero, bueno, son un conxunto de actuacións en camiños forestais. E, por outro lado, tamén se propón dotar crédito para solventar ou para acometer unha actuación para solventar os problemas de unidade que ten o pabillón do Concello de Rol que impiden un uso, bueno, pois, ordinario, particularmente no inverno, nesta instalación, o cal está pechada boa parte do ano. Ben, dicir en primeiro lugar que propoñemos a financiación con remanentes de tesourería por unha razón fundamental, por dúas razóns en realidade, non? A primeira é que, como ben saben, a regla de gasto está, digamos, en suspenso tanto o exercicio 2020 e 2021, o cal, aquelas actuacións que poden ser acometidas e finalizadas antes do 31 de decembro de 2021, bueno, pois non, o que o custe das mesmas non pois afectará a regla de gasto e non nos afectará, por tanto, a estabilidade financiera tampouco. É dicir, o goberno, como sabe, o ano pasado, por motivo da pandemia, doulle a posibilidade aos municipios de utilizar os remanentes. Por tanto, esta é unha primeira razón, é a razón que hai que ter en conta, é dicir, nós o que propoñemos aquí é actuacións que se poden realizar e finalizar antes do 31 de novo, do 31 de decembro. Non propoñemos obras que haxa que licitar e que implique unha obra propiamente dito, senón que, no caso do pabillón, é un suministro, basicamente, con unha pequena instalación, pequena non tan pequena, pero que pode estar pensando rematar antes do 31 de decembro. Por tanto, outro tipo de actuacións agora non poderíamos traer, como se trouxemos, a finais do ano pasado, bueno, en outubro ou novembro do ano pasado. En segundo lugar, traémonos aquí, porque traémonos para financiar os remanentes, porque con recursos ordinarios do orzamento non se poden acometer obras que ascenden, no caso dos camiños do monte, hasta 140.000 euros, máis 101.000 máis para a actuación no pabillón. Quero dicir que a capacidade de investimento que ten o Concello de Ortes nos orzamentos ordinarios é moi limitada, basicamente os investimentos que se poden acometer son financiados con subvencións de outras administracións, como ustedes saben.
Ben, as actuacións concretas que propoñemos para os camiños de monte, quero relatalas, son, como decía, se non me equivoco, 19, camiño en Balzas, camiño en Diz, camiño en Sarnón, todas estas en San Lorente, como saben, outro camiño tamén na parroquia de San Lorente, que é o camiño de Cabanamoura, que é un camiño que sube para a Pena, que é un camiño con unha longitud importante, unha pasada importante. Camiño de Carballa a Carleo, aquí unha precisión, no resto na maioría dos camiños o que facemos é simplemente limpar as gabias, repoñer o filme que está danado. En este caso o que facemos é propoñer unha solución que é asfaltar este camiño, na medida en que era unha demanda dos veciños da Carballa ter un acceso por outra vía, fora do acceso habitual por Mirás, para digamos, acceder a Carballo, non? Entón, aí propoñemos, unha solución de asfalto. É o único, se non me equivoco. Logo, camiño de Burcián a Rates e camiño de Criadeiro de Marisco, o Criadeiro de Marisco da Cofradía do Freixo, camiño de Boutón, que vai cara a Tremuzo, e camiño de Tremuzo a Catasoeiro, un tramo que quedou pendente dunha obra anterior, digamos que só se cometeu unha parte, camiño na Vaqueira, camiño en Mirás, camiño, neste caso na parroquia de Cando de Villarriba, o Formigueiro de Arriba, camiño de Vilar de Cando a Central do Tambre, tamén en Cando, camiño de Tarasa, camiño de Formigueiro, camiño de Lavadoiro de Entins a Cruz de Santa Lucía, camiño de Santa Lucía a Cruz de Entins, camiño de Fontelos ao Cristo, tamén na parroquia de Entins, e, finalmente, dúas actuacións no Freixo, que son camiño de Braño Monte e camiño de Real a Corga. É unha actuación importante, un camiño que está en moi mal estado, de verdade, tamén ten unha longitud importante. Estas son as actuacións que nos propoñemos financiar con este crédito que agora presentamos ou pretendemos aprobar. Dicir que estas actuacións foron xa ou a intención de acometer estas actuacións foi xa presentada nunha reunión que tivemos os voceiros municipais o 8 de marzo, donde, polo menos así, nós o que fixemos foi propoñer que vostedes fixeran as súas propostas. Non houve, a verdade é que propostas por parte de outros grupos. O que sí temos é propostas que xa, en algúns casos, veñen do goberno anterior, porque eran proxectos que xa estaban redactados, e nós o que fixemos, dado que fan falta cometerlos, pois incorporalos nesta proposta. En canto a actuación no pabillón do Concello de Roo, de logo de estudar distintas alternativas, a solución máis acaída para resolver os problemas, como saben vostedes, temos problemas de unidade, a grande condensación fai que a pista estea prácticamente inservible, como dixen antes, no inverno. A mellor solución é a solución de ventilación forzada, non? Por tanto, temos que instalar os aparellos que disipen, por así dicirlo, esa humidade que está no ambiente para así evitar que recaia na pista e impida a práctica do deporte. Dicir unha cousa e aclarar, non? Nós o que propoñemos agora, lembro, é habilitar o crédito. O crédito ten que habilitarse con un orzamento de referencia. Ese orzamento é o que viron vostedes no expediente do proxecto. Pero nós, evidentemente, ahora temos que licitar ese proxecto. Isto quere dicir que esa proposta concreta que viron non ten por que ser agás o que é a solución xeral, que é de ventilación forzada, non ten por que ser esos aparatos concretos os que finalmente se instalen, vale? O que pasa é que nós temos que ter unha referencia para saber canto nos pode costar esta actuación, vale? Con isto quero dicir que pode haber outras alternativas, en vez de 20 máquinas, poden ser 10, pode ser de outro tipo, o que teñen que mover unha cantidade de metros cúbicos determinado de aire, vale? Por non meternos en cuestión máis técnica. Por tanto, estas son as dúas, digamos, actuacións xerais que queremos financiar.
Camiños do Monte por un lado e arranxo dos problemas de humedade do pabillón polideportivo polo outro, polideportivo do Telo. Creo que son necesidades que ten o Concello, necesidades urgentes, temos os recursos para acometer estas actuacións e propoñemos ao pleno que habilite o crédito para poder acometerlas. Eso é o que queremos. Entón, se vostedes teñen unha emenda, señor secretario, supoño que terán que presentar a eles antes de nada a emenda e logo se vota, debatirase a emenda. E despois votase a inclusión non acordo da emenda. Correcto, vale. Sí. Posteriormente, se acepta a emenda, votarase o debate co acordo coa emenda incorporada, en caso de que non entre a emenda, votarase o acordo como inicialmente se acaba de... Correcto. Poden proceder a presentar a emenda. Bueno, podemos ir lendo mentre se presenta, non? Como ves, ou se queren facer un proceso, non sei como... Bueno, pues podemos... Bueno, necesita máis tempo? Bueno, facemos un receso de 2 minutos, por favor, como bueno. Faga, por favor, presentación, se parece ben. Faga presentación, por favor, da emenda. Bueno, primeiro, gustaríame aclarar unha serie de cousas. Os remanentes son impostos que pagaron os nosos veciños deste Concello de veciñas de Outes, que durante anos deixaron de investirse no noso Concello. Non é unha partida presupuestaria que de repente nos chegara desde outra administración. Por lo tanto, son servicios, infraestructuras e necesidades dos veciños que non se cubriron durante moitos anos. Por lo tanto, esos impostos que todos pagamos deixaron de repercutir na mellora do noso Concello. A modificación fiscal que permite agora o uso dos remanentes ven dada pola situación da crise consecuencia da pandemia que estamos a sufrir. E ten como fin a cobertura de necesidades socioeconómicas, creación de emprego, e fomentar a actividade económica, non só as obras. O noso grupo, señor González, a estas alturas, que van a dar 2 anos de mandato, non está moi claro se vostede ten detectado o principal problema do noso Concello. O principal problema do noso Concello é nin máis nin menos que a perda de poboación. É tan grave o problema que igual estaría ben que vostede lle contara aos veciños e as veciñas de Outes que fai cousa de 2 meses aproximadamente houbo unha intención por parte dos Sergas de reducir a xornada presencial do pediatra no noso centro de saúde, que pasaría a ter unha presencia de 5 días a 3 días a semana, baixo a excusa de que solamente ten 402 nenos no curso.
Esa é a gravedade e a situación e o problema principal do Concello de Outes. Algo que vostede parece que non, ou vostedes, o goberno, parece que non ten en conta. A nós, de verdade, que, por outra banda, gustaríamos chegar aos plenos con un acordo, con un consenso e con unha negociación previa. Di vostede que nunha reunión do 8 de marzo nos propuso que chegáramos propostas en canto aos camiños forestais se refiere. Si é certo que nesa reunión, que era unha reunión para presentarnos o esbozo da obra que se vai a realizar, ou que se pretende realizar aquí na Praza do Concello, si é certo que se fixo ese comentario. Pero son vostedes os que gobernan, e son vostedes os que teñen que dar o seguinte paso. E se de verdade vostede pretende que esta proposta da alcaldía saíra adiante hoxe neste pleno, tiñan que ter tido, polo menos, o mínimo interese en ter diálogo, en negociar co resto dos grupos para que de verdade saíra adiante. Pero, como ben lle digo, eu creo que nin vostede ten conciencia dos problemas urxentes e importantes do noso Concello, nin tampouco ten ningún interese en chegar a acordos e que as obras ou as actuacións saian adiante, con un mínimo de garantías negociando previamente. En base a isto, presentamos unha emenda á proposta da alcaldía no que referinte ao pabellón do Concello de Roma. Unha vez analizada a proposta de modificación de crédito e logo de realizar diversas preguntas na comisión pertinente, consideramos que o goberno municipal pretende realizar un gasto elevado sin facer os cálculos económicos necesarios para garantir a viabilidade do mesmo. En dita comisión, vostede só nos informou de que tiña dúas alternativas, de que pedira dúas solucións a dúas empresas privadas. Unha era o levantar a pavimentación e a outra era a que nos trae a este pleno. 20 ventiladores, sin facer estimación alguna de cal vai ser o custo de pôr en marcha ou de abrir as portas dese pabellón. Tampouco existe ningún informe técnico, económico, municipal que avale e acredite e verifique as consecuencias e que vai a ser realmente unha solución á opción escollida. Vostedes din que é un problema de condensación. Pois teremos que creerle, pero, dende logo, ali chega a haber pozas no chan. Moita condensación nos parece nos. Pero, ainda así, non nos ofrecen máis garantías. Como ben decía, tampouco fixo os cálculos básicos en canto ao custo enerxético necesario para manter a maquinaria funcionando, non consultou a outros concellos ou institucións o resultado da opción escollida, e só puso toda a súa fe ou esperanza na palabra que a empresa lle dou con este orzamento. E a empresa temos que recordarlle que é parte interesada. Que o goberno pretende gastar máis de 100.000 euros dos veciños sen facer os estudos pertinentes nin analizar correctamente as consecuencias. Esa é a conclusión a que chegamos nós unha vez estudiada esta proposta. Dende logo, a nós constanos que noutros concellos que tiñan problemas moi parecidos
nas súas instalacións, solucionaron de xeito bastante máis barato, con cañóns de calor, por exemplo, en algún deles por un módico ou tan módico precio de 30.000 euros. Pero vostede non baralla esa posibilidade. O BNG quere unha solución para os problemas que impiden a nosa veciñanza desfrutar do pabellón polideportivo, mas non podemos apoiar un investimento tan grande, falamos de 101.000 euros, sen ter os correspondentes informes e sen analizar outras opcións máis económicas, nin podemos permitir un despilfarro de diñeiro público por parte dun goberno local irresponsable do que non sabemos cal vai ser o seu custo anual. E é por iso que nos vemos na obriga de presentar esta emenda. Unha emenda na que solicitamos a eliminación da partida coa seguinte descripción e importe. Dispositivos de ventilación para o polideportivo do Concello de Roma, o valor de 101.000 euros con 640. Polo que unha vez retirada dita partida, o total de créditos finais e aplicacións de gastos quedarán un total de 391.590,33 e só contemplarán as aplicacións relativas a camiños veciñais. O estado de ingresos procedentes de remanente líquido de tesorería para gastos xerais pasará a sumar un total de 346.090 euros. Esa é a nosa proposta, sendo coñecedores de que si é unha infraestructura moi necesaria para o Concello de Outes, pero necesitamos, por responsabilidade, unha garantía mínima de que esa vai a ser unha solución eficaz e de que barallen vostedes outras alternativas. Nós xa lle dixemos desde o principio que íbamos a facer unha oposición responsable e o que non vamos a consentir é que vostede gaste ou decida investir partidas presupuestarias a cargo dos aforros, insisto, dos investimentos que non se fixeron durante anos no noso Concello, a golpe de ocurrencias, e que chegue vostedes a ponelas a pleno sin negocialas, non consensualas, nin falalas cos grupos desta corporación. Nada, gracias. Entendo que a emenda se resume ao final en retirar a partida destinada a financiar os dispositivos de ventilación para o polideportivo procededor. Esa é a emenda, os motivos que acaba de comentar. Vale, pois, se parece, doulle a... Claro, entendo que hai que debatir a emenda, que ao final é debatir o conxunto, non sei, pero primeiro temos que debatir a emenda e votala, pero non sei se vostedes queren... Pero, vamos a ver, non querían decir, a mi opinión, decir, antes vostedes... perdón, non aceptamos a emenda. Non aceptan a emenda, claro, tamén tienen que aceptar ustedes, tenemos que aceptar todos. Pero decir que hai que votar así ou sí. Despois, se queremos facer cambiar de voto. Non veo que teñamos que aceptar unha modificación dunha emenda que é do goberno. Non, dunha proposta. É unha proposta do acordo. Entón, os diferentes grupos teñen que decidir se queren incluir no acordo dicha emenda. Unha vez incluída... Pero antes teñen que... É igual, pero non lo aceptamos. Pero dito isto, quero dicir, chegamos ao mesmo sitio, ten vostedes a palabra para pronunciarse ou comentar sobre esta emenda. Vale, nós único que temos que preguntar é se a emenda sería a eliminación completa da partida que ten que ver co polideportivo ou si quedaría sobre a mesa para, como de feita os estudios que lle reclaman, poder volver a incluílo no... Como ben acabamos de decir, si é un investimento que é necesario para o Concello de Outes, é unha infraestructura necesaria para desenvolver as actividades deportivas do noso Concello, e nós, unha vez
que nos presente, como tal como decimos na emenda, as garantías mínimas e necesarias para activar esta parte presupuestada, pues sí lo faremos. Nos entendemos que sí é necesaria pôr en marcha ese pabellón, porque non podemos permitirnos sobre solo ter un pabellón pechado. Pero o que non nos parece é que este estudiado nin avaliado o suficientemente. Vale. O Partido Socialista quere comentar algo? Ou... Porque... No, vou comentar un detalle porque en realidade recoñezo parte do que di o BNG na súa proposta. Si vostedes saben, como vostedes sabrán, o pasado mes de outubro o Partido Socialista foi o que fixo unha moción referente ao pabillón do Cruceiro de Roco e foi aprobado por unanimidade. Claro, a moción do Partido Socialista decía textualmente que se faga un estudo en profundidade das deficiencias que ten o pabillón e que se leve á comisión correspondente as posibles solucións. Entonces, eu entendo que, primeiro, segundo o grupo de goberno, os estudos xa estaban feitos, xa tiñan 2 estudios, xa non fixeron máis profundidade. Se entendemos por estudos, E segundo, que me ven, a única comisión que debeu levar o grupo de goberno as posibles solucións debeu ser a Xunta de Goberno local, porque nin comisión de servicios, nin de portavoces, nin nada de nada. Entón, eu entendo a súa postura no planteamento. Eu creo que me oirán falar, non vou dicir nada máis, a partir de agora, sobre todo o grupo de goberno e o noso alcalde, oiránme falar de Manuel Palomo. Yo me lo guiso e yo me lo como. Sí, claro. Non digo máis. Vamos a ver, eu quero aclarar unha cousa, e creo que intentei aclarar antes e vamos a intentar outra vez. Nós o que queremos aquí é o crédito para financiar unha actuación. Eso implica que nós imos ter que sacar no seu momento, se se aprobara, e se se aproba, unha licitación, vale? Donde o único que aquí estamos establecendo, logo de facer 2 estudos firmados por sendos arquitectos, por certo, privados, bueno, nós, teño que dicilo, temos persoal moi bueno no Concello, pero para facer este tipo de estudos non temos persoal propio, é así, todos somos arquitectos. Por moito que un trae para unha empresa concreta, os 2 son arquitectos que traen para a empresa concreta. Pero, bueno, a solución que, pois finalmente se chega é a de unha solución de ventilación forzada. Agora ben, o que finalmente se contrate e se aplique nos marxen desta solución vaino establecer os pregos de contratación como calquera licitación. Quero dicir que vostedes o que están apuntando é que isto consume moito ou isto non sei que, ou esta solución concreta vostedes non saben se hai outro. Vamos a ver, eu non temos ningún tipo de problema en establecer alguén, que ser un técnico evidentemente que faga os pregos, non? Pois indicarle a un técnico, un arquitecto experto no tema que faga os pregos acorde a esta solución e debatimos en que nunha comisión se estamos de acordo cos condicionantes deses pregos, é dicir, bueno, pois garantías que queremos que nos ofreza o proveedor, vale? E puntuar ou ter en conta o consumo que sea o máis baixo posible posteriormente. Evidentemente que
a solución máis barata sexa tamén unha solución ou un factor a ter en conta. É dicir, o que quero comentar é que nós agora non estamos ainda decidindo a proposta concreta. Explícame. Estamos dotando de crédito. Se vostedes consideran, ou se vostedes teñen dúbidas sobre esta proposta, bueno, habilitemos o crédito, nos comprometémonos a cos pregos encima da mesa, discutilos, debatilos, falalos, e dizer, bueno, pois, para chegar a unha solución que nos sirva a todos. Eu se me ocurre esta solución para salir do paso. Salir do paso, porque claro, o que pode significar o outro que nos retrasemos en habilitar o crédito. Ustedes saben que para habilitar o crédito temos que expoñelo, ten que salir publicado. Logo, vai pasar un mes como mínimo, unha vez que o aprobemos no pleno. Entón, nós non temos ningún problema en aprobarlo con esta salvaguarda. É dicir, que traeremos os pregos, traeremos a unha comisión e daremos un visto e praxe entre todos a eses pregos donde sí se establecen, bueno, pois, cuestións concretas. Non sei se me expliquei ben. Eu non sei se me expliquei ben, e se lles vale así. Por ir aclarando. Mire, explicouse usted perfectamente esa ao principio. Sabemos, creo, todos que o que estamos habilitando hoxe é a partida presupuestaria. Sí. Non a actuación en sí, por así decirlo. Pese a que vostedes, detallana aquí como tal. O sea, non a propusemos nós, ni ningún outro grupo. Foron vostedes os que poñen aquí disposición de ventilación para o polideportivo do Cruceiro de Ró, tallan 20 ventiladores. Vale. Ahora vai usted de referencia aos pregos de contratación. Mire, señor González, nos pregos de contratación recóllense os acordos de contratación con unha empresa determinada. Sí, non faga así, con unha empresa determinada. Contratación. Contrátase con unha empresa. Non, Sí. Vostede, a empresa, pode negociar o mantemento das máquinas, a revisión das máquinas, a sustitución de calquer peza. Pero vostede non pode pedir á empresa que inclúa nos pregos o coste de o consumo enerxético que van a ter esos ventiladores. Vostede non pode pedir á empresa eso. Vostede pode, cando moito, decir á empresa: eu quero que me poñas uns ventiladores de tal potencia ou de tal potencia, que me garanticen que me van a solucionar o problema. Pero non lle pode pedir á empresa que asuma o coste enerxético. Ou tomamos usted por tontos. O coste enerxético vamos a asumir todos os vecinos e veciñas de Outes. Ou a quen queren ganar. E de todos os xeitos, se vostede tiña interese en chegar a este tipo de acordos que agora parece que está disposto, só pudo ter feito. O que pasa é que tiñan que ter traballado antes. E tiñan que ter analizado en profundidade antes. E tiñan que ter chegado aquí con unha proposta consistente na que nós puderamos tomar unha decisión. Unha decisión, como eu digo, responsable, e que nos doi presentar esta emenda. Aseguro de que nos doi presentar esa emenda, porque de verdade que é unha infraestructura que é moi necesaria para o Concello de Outes. E sabemos que moitas entidades deportivas están tendo problemas para poder entrenar agora mesmo. Somos coñecedores de todo eso, pero a nosa responsabilidade non nos permite permitir, de valor a redundancia, investir 101.000 euros sin ningún tipo de garantías. E menos que ahora ven aquí a tratar de enredarnos, pois eso, con acordos que non quiso chegar antes ou con pregos de contratación que vostedes saben que non poden ser recollidos nas condicións que trata de convencernos. Eu creo que, se me permite, non sei se ten incluído. Eu creo que, posiblemente non quixera entender, pero eu creo que vostede tamén ten, non sei se coñece en profundidade como será o proceso de licitación. Un proceso de licitación ten uns pregos económicos, ou administrativos, perdón, ten uns pregos técnicos. Os pregos técnicos non fai a empresa contratar. Os pregos técnicos establecen como ten que ser a solución que queremos. E, evidentemente, a empresa que fixo este orzamento non pode facer os pregos.
Non, a empresa poderá, como outras moitas, acorde aos condicionantes que nós recolhemos nos pregos, que os presenta o Concello, pois o que terá que presentar propostas. Por 101.000 euros, non teñen por que ser 101.000 euros. Se hai unha baixa, como hai tantos, pois poden ser 70, 80.000 euros, que sea. Poden ser como calquera prego técnico. Hai baixas económicas. E pois hai garantías que lle podemos pedir non a esta empresa, a calquera empresa que concurse. Nos, isto temos que sacar a licitación. Bueno, podemos poñer entre os elementos a valorar que o consumo sea o máis baixo posible dos aparatos. Quero dicir, non é nada, penso eu, ou pensamos nós descabellado. Entón, eu, sinceramente, en calquera caso, non lle... Bueno, o mellor non me convencemos, non lle imos dar máis voltas. Non me convence porque está usted tratando de liarnos e de... Non engaña ninguén. Sí, de verdad. Non engaña ninguén. Mire, nos pregos... Perdone, non, é que xa falou vostede e agora eu creo que era o meu turno e non podemos estar nun... Agora non é o momento, eu fixen esa proposta. Nos pregos, solo a facer unha relación, nos pregos técnicos a empresa terá que acollerse ás condicións que vostedes lle exixan. Pero non vai ser a empresa, foi o que dixemos, quen asuma o coste de pôr en marcha esas máquinas. Pero que dixo eso? Vostede acaba de decir que vostede nos pregos técnicos pode exigirle á empresa que cumpla unha serie de requisitos. Pero non o consumo desas máquinas. Creo que dixo que o consumo era un deses requisitos. Eu dixen que pódese que valorar aquelas aos licitadores, darlle máis puntos a aqueles que propoñan unha solución de maquinaria que consuma menos. Eso que se pode valorar. Pero non podemos dicir á empresa, non, asuma vostede o custe, evidentemente o custe, a ver, estamos falando, a ver, eu creo que aí non me expliquei o mal, eu penso que quedou claro así, o mellor entendeu vostede de outra maneira, en calquera caso, de verdade, non imos entrar, non sei se o portador do Grupo Socialista quere engadir algo máis, se non pasamos a votar a emenda, porque, a ver, sí, eu quería, despois da súa intervención ao principio, cando lle dou volta a tortilla que estaban, que podía entender. Entendo que a súa solución plantexada á emenda do BNG é aprobar a partida de crédito e antes de levar a cabo a licitación, correcto, facer ou levar a cabo a moción que presentou o Partido Socialista, que era facer algún estudio máis e levar as posibles solucións a unha comisión pertinente? Non. Eu penso que é moito máis... Ao final podemos chegar ao mesmo punto, pero levar os pregos técnicos e ver as cuestións que queremos valorar. Eu non sei, do punto de vista de intervención, do punto de vista económico, unha vez que temos dotado o crédito, que limitacións temos para propoñer unha terceira, podemos propoñer unha terceira alternativa. A verdade é que non sei se temos ter unha proposta que facer, se non vamos a proceder a votar porque nos estamos liando de mala maneira. Sí, porque non sei o que ves, básicamente. Sí, bueno. Entón, vamos a votar en primeiro lugar a emenda que presenta o BNG. Votos a favor da emenda do BNG. Vale, votos a favor. Votos en contra da emenda. 4. Abstencións. 3. Vale. Pois entendo, entón, que non pasa... Esos dos primeiros... Perdón. Non contei ben. A ver se nos pregos contamos mellor. 6 abstencións, perdón. Bueno, entón, non pasa a emenda e, por tanto, vótase, eu non sei se queren vostedes entrar a debatir a proposta tal como está. Vale. Pois ten a palabra, unha vez que ten a palabra o Grupo do Partido Popular. Sí, ten a palabra. Perdón, moitas gracias. Ben, pois, a pesar de que o consideramos inútil, porque vostedes non lle entran na cabeza
esta circunstancia, por nós que non quede, e imoslle a recordar de novo que gobernan vostedes en minoría, como xa fixemos en moitas outras ocasións, e que non é un comportamento normal para un goberno que está condicionado por esta situación que acheguen vostedes ao pleno expedientes desta entidade e que intenten sin un consenso previo coa oposición, por menos non con nós, e polas manifestacións que acabamos de escoitar, co resto da oposición tampouco. É a súa labor, é a súa responsabilidade abrir o diálogo e mantelo, agotando todas as posibilidades ata chegar a acordos que redunden o beneficio dos veciños de Outes. Non chega con que convoque de vez en cando unha xunta de portavoces sen apenas contido, sen datos, o único que pide justificarse dicindo que se falou con nós para que o seguinte paso sexa que nos atopemos con súa política de feitos consumados. E unha vez dito isto, quixéramos facer varias consideracións ao respecto desta modificación de crédito. En canto á primeira parte, o arranxo dos camiños do monte, primeiro, queremos decir que, como é sabido, a necesidade de afrontar esta actuación coñecémola dende o momento en que foi o noso grupo o que lle fixo unha proposta para que se incluíse unha partida ao respecto no orzamento municipal de 2021, que, por certo, nada sabemos dele. Estamos finalizando o primeiro cuatrimestre do ano. Tamén é sabido cal foi a súa resposta a esta proposta. Despois de ter recibido polos condutos que consideramos reglamentarios, o que fixeron vostedes foi anunciar a bombo e platillo que o Goberno tivera a iniciativa de levar adiante un plan de arranxo destas pistas. Por eso non nos parece unha forma de actuar moi normal pola súa parte, que despois de facerlle nós esa proposta, vostede non a teña en conta sen enseñarnos previamente os números dese orzamento, que dice que estaban traballando en ele, que enseguida traían a aprobación do pleno, creo que o dito fai 2 meses ou 3. Co fin de ver se a que cantidade se podía adicar a este asunto no orzamento, reducindo incluso algúns dos gastos que non son tan prioritarios. E agora nos veña con unha proposta de gasto a cargo do remanente sen que seipamos nada da viabilidade do que nos lle propuxemos para incluir no orzamento. Se lle propuxemos incluirlos no orzamento anual é porque creemos que estas actuacións non son actuacións extraordinarias, senón que son recurrentes ano tras ano, propias das competencias habituais do Concello, que deberían ter unha partida específica nese orzamento e ir executándose durante o transcurso do ano e non esperar a que o deterioro vai a máis, tal como digo usted na memoria da alcaldía, que son labores precisas, que están malos camiños, e en particular polas últimas chuvias dos 2 últimos anos. E logo, onde estaban vostedes eses 2 últimos anos? Por que non fixeron nada para arranxar algo desto? E preguntámonos tamén que pasaría co arranxo destes camiños se non houbera remanente do que tirar, iban a quedarse na mañá, porque mesmo parece que vostedes son incapaces de gobernar se non existe o remanente. Se non existía o remanente antes, non íbamos a ter arranxo de camiños, non íbamos a ter a parte do hosteleiro que hai que poñer, non íbamos a ter a parte que hai que poñer das luminarias do IDAE, non íbamos a ter todos os saneamentos que se propuxeron. Se non houbera remanente, como iban a facer vostedes para gobernar o Concello de Outes? Non me queda nada claro. E, bueno, punto número 2. Unha vez que se deron conta ou foron advertidos desta necesidade, que foi o que fixeron para buscar financiación de outras administracións, pensamos que nada. Como xa lle dixemos noutras ocasións, a nós parecenos que a vostedes les resulta moito máis fácil ir ao caixón, tirar del, coller cartos, que traballar e facer as xestións oportunas para conseguir calquera tipo de axuda. Non convén esquecer que algunhas das actuacións que hoxe pretenden aprobar xa formaban parte de proxectos que o anterior goberno les deixou encima da mesa para que remitisen á Consellería de Medio Rural con opción de conquerir axudas. Terceiro, chámanos a atención que adjudiquen vostedes, que pretenden adjudicar máis, 346.000 euros dos cartos dos veciños de Outes repartidos en contratos menores, sen que se sean sacados a licitación pública. Aí deixamos a reflexión. É certo que justificou vostede na comisión informativa dicindo
que o facían por un tema de celeridade na contratación, para poder ser executados todos neste ano. Pois esperamos que mellorasen vostedes o concepto que teñen de celeridade, porque nos recordamos que, entre outras cousas, a licitación das obras do POS 2020, que foron aprobadas no pleno extraordinario de decembro do 19, fai uns días que a sacaron a licitación ainda en abril do 21. E as obras do POS 19 están sen rematar. E as actuacións da aplicación do remanente que se aprobou o pasado ano tampouco están todas feitas. E iso que tamén iban a base deses contratos menores que se confían tanto para darlle rapidez á cousa. E así sucesivamente. Algúnas delas iban a base destes contratos menores, outras non. A eficiencia e a rapidez á hora de executar parecenos que, dende logo, non é o seu. Por que respecta á actuación do Polideportivo do Concello, que acabamos de ver agora nesta emenda, pois a nós tamén nos pareceu moi escaso, por decirlo de alguma maneira, que un gasto de máis de 100.000 euros se sustentara documentalmente con 2 únicos folios aportados por unha empresa para suministrar determinados aparatos, sen que coñezamos a existencia de ningún outro informe efectivo do problema, ninguna solución documentada, ninguna acreditación de outros casos resoltos deste xeito. Bueno, esperamos que manteña vostede o que dixo na anterior intervención e que teña en conta a oposición a hora de relatar os plegos de prescripcións técnicas para sacar a licitación o proxecto deste suministro, que por outra parte estamos vendo que solamente é o suministro, depois tamén vai haber que facer e pagar a instalación dese suministro. Entendo que debe de ser así. Xa lle digo que esperamos que cumpra a súa palabra e que podamos formar parte desa comisión para relatar os pregos de prescripcións técnicas. Outra cousa que les queríamos dicir é que desde que entraron a gobernar neste Concello les puseron vostedes de alrededor de 1.600.000 euros de remanente de tesourería e agora traen para aprobar neste pleno 450.000 euros máis. Incluíron nun déficit de máis de 250.000 euros nas contas do ano 19, xeraron un superávit de 84.000 euros no 2020 e calquera que teña a capacidade de sumar, de restar e de comparar pode chegar á conclusión de que a balanza do equilibrio descende a pasos agigantados. E teñan en conta que con toda probabilidade, debido a esta terrible situación en que nos encontramos, van a vir anos moi malos nos que disminuyan as aportacións exteriores que se viñan facendo a toda hora. Outra cosa que tamén queremos decir é que no informe de intervención, no que se analiza a estabilidade orzamentaria, dá como resultado de que, de non estar suspensas as reglas fiscais neste ano, coas súas intervencións incurriríase en inestabilidade. E recordalle que, ainda que neste caso esa inestabilidade é a título meramente informativo, recórdase que, a pesar de que esas reglas están suspensas, siguen en vigor os principios da prudencia e da responsabilidade fiscal. Esperamos que o teñan vostedes presentes cando volvan a tirar tan alegremente polo que son os cargos dos veciños de Outes. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Coordinar a pregunta. Bueno, pois, no referente aos camiños forestais, unha vez máis, preséntanos vostede aquí 10 actuacións en camiños forestais que non sabemos cales son ou cales foron os criterios para escoller estos camiños e non outros que tamén teñen ou igual necesidade ou incluso maior. Tampouco van acompañados de ningún tipo de plan, un plan de forestal ou de funcionalidade a hora de poñer en valor un área determinada do noso concello ou un enclave determinado. Non hai estudo de ninguna parte máis que, bueno, non sabemos por que razóns, porque polo visto vostede sempre chega a acordos ou está disposto a chegar a acordos despois de que chega aos plenos e se lle di que non, ou se intenta facer unha posición responsable. Antes non, antes vostede
pois eso, aparece co que ten a ver. Votamos de menos que non busque vostede outras maneiras de financiar. Son actuacións que van ter que facerse cada ano. Este ano vostede tira de remanentes, pois, bueno, pois para o ano volveremos a tirar de remanentes. Plan forestal, ningún. Plan de actividade para o noso concello, ningún. Plan de financiamento, tampouco, ningún. Pero, bueno, preséntanos vostede e aquí temos que decidir se sí ou se non baixo ninguna justificación ou sin coñecer os criterios polos que traen e outros non. Vostede sabe. Partido Socialista tamén. Eu quero comenzar dicindo que o contexto da crise sanitaria provocada pola pandemia global da COVID-19 determinou a suspensión das regras fiscais para os anos 2020 e 2021 e permitiu que os concellos poidan usar non só o superávit, como vostede fixo co do ano 2018, senón tamén o remanente para facer fronte a esta situación tan excepcional que estamos a vivir. O uso dos remanentes debe servir para apoiar aos sectores económicos danados pola crise e para executar novos proxectos que contribúan á revitalización económica do noso concello. Pregunto meu, señor González, onde está a revitalización económica destas pistas forestais, que segundo vostede mismo di, e abro comillas, dadas as condicións do clima galego faise preciso realizar con certa frecuencia mantemento da rede viaria local. Isto que vostede nos trae aquí hoxe é mantemento. Algo que debería estar incluído nos presupostos e non tirar de remanentes que, repito, son ou deberían ser para apoiar os sectores económicos danados pola crise. E se temos que falar de mantemento, xa me vai vostede escoitar cando expoña a moción dos parques infantís do noso concello. Con respecto ao tema do pabellón, xa dixen antes que xa tiñan vostedes dúas opcións basadas, que non nos trouxe información ninguna. E segundo vostede, a empresa que fixo este estudo que vostede nos presenta dalle garantías de que con esta solución queda lanzado o problema que ten o pabellón. O único pero será se a adxudicación desta obra vai ou non vai a esa empresa. Porque eu non sei se a legalidade nos permitirá exixir que outra empresa ou que a empresa adxudicataria se faga cargo dunha segunda obra sin custo para o concello se esta plantexada non dá resultado. En canto ao tema das pistas forestais, señor Palomo, hei de decir que mantivemos unha conversa, sí señor, con vostedes, na que nos dixo previsiblemente que nos pediría sobre 200.000 euros, e se non diga, si minto, dos remanentes para a mallo de algunhas pistas forestais. Primeiro, é dicir que non son 200.000, senón case 400.000 euros de pistas. E segundo, nesa mesma conversa se propuseron dúas opcións para poder sacar adiante esta petición de crédito, que aínda a día de hoxe a oposición segue esperando unha nova xuntanza para debatir esas dúas opcións que se lle propuseron.
polo que a vista está de que vostede presenta as obras sin volver a falar a oposición. Entón eu seguirei dirixíndome a vostede a partir de agora como señor Paloma. Miren, non sei como acabará hoxe a súa proposta. Imagino que se quedará só o seu grupo, porque como ven gobernando só vostede. Pero van dúas veces que nos fai a mesma xogada a oposición. A primeira foi, e lembro-vos a todos para que o recorden, 1,5 millón anunciado a bombo e platillo, televisión, radio e prensa. Sin contar con ninguén, E hoxe é a segunda vez, porque trae vostede aquí as pistas sen falar da oposición, porque vostede dixo que isto que nos presenta o 8 de marzo, que xa non lo presentou, e non foi certo. O 8 de marzo non nos trouxo vostede ninguna soa obra. O único que nos trouxo foi a petición de que seguramente vos pedirei 200.000 euros dos remanentes para gastar en pistas forestais. E se non, dígalle vostede aos veciños que o Partido Socialista minte. Como me veña unha terceira manobra polo estilo, vai ser o Partido Socialista o que intente chegar a un acordo co resto da oposición para quitalo a vostede da súa poltrona. E créame que no Partido Socialista Obrero Español temos a man moi lixeira últimamente neses temas. Moitas gracias. Moi ben, moi ben. Vale, simplemente máis alá da prosa, como din por aí, máis ou menos afortunada, que vostedes dispuseron e nos presentaron aquí. Simplemente quero dicir que este goberno o que fai é o que faría calquera goberno, non? Identifica necesidades obxectivas que ten o Concello. Eu creo que ningún de vostedes cuestionou que é necesario actuar de forma extraordinaria, efectivamente, pero nós entendemos extraordinaria, pero que é necesario actuar na mellora de pistas forestais. Dende logo, os veciños teñen claro. Os veciños teñen claro. Non chegamos seguramente nin ao 10% das actuacións que serían necesarias, pero os recursos son os que son, evidentemente. Nin tampouco cuestionaron a necesidade de que hai que actuar para resolver o problema do pabillón do Concello. Por tanto, temos necesidades. Primeiro elemento. Segundo elemento, máis alá da palabrería, de que vostedes argumenten, se falou, deixe de falar, prosa, como a resaltar o termo, temos recursos económicos, claro, fan falta cartos, para gobernar fan falta cartos, eso sabémoslo todo. Claro, vostedes dirán que se vostedes non tuveran remanente, non poderían acometer estas obras. Pois seguramente foi por eso, porque vostedes tampouco poderan acometer moitas delas. Vamos a ser claros. Vamos a ser claros. Ustedes saben perfectamente que por recursos ordinarios non se poden acometer, dun orzamento non se poden acometer obras desta dimensión. E seguramente se puderan ter acometido no seu momento xa non faría falta trelas agora aquí. Porque vostedes, tamén é unha cuestión importante, dirijo agora a vostedes, os señores do Partido Popular, probablemente non o utilizaron porque non o podían utilizar. Porque o señor Montoro se ocorreron nun momento determinado que os concellos, inda que toveran remanentes, en o noso caso, case o equivalente ao orzamento anual, 4 máis de 4 millóns de euros, pois non o podían utilizar. Pois mire vostede que cousas. É dicir, os concellos eran os pagafantes das outras administracións para tratar de equilibrar as contas xerais do Estado. Este é un problema. E agora, evidentemente, podemos utilizar.
E utilizamos para qué? Para resolver necesidades. E nós, efectivamente, xa hai 5 meses que foi, pusemos unha proposta para atender necesidades que vostedes tamén entendían que existían, non? Porque senón despois non nos propoñerían para traer para o POS, verdade? Armamos o plan de obras de servicio de Diputación en 2021 coas propostas que receitaron no pleno de novembro. Por tanto, temos necesidades. Segundo, temos recursos para afrontar esas necesidades. Este goberno fai calquera goberno, traer aquí as propostas. Son vostedes, este pleno, o que ten que decidir se se llevan estes cartos para esta finalidade ou non. Por tanto, eu creo que non hai moito máis que dicir. Temos que ser moi breves, porque senón... Bueno, xa houve varias réplicas, bueno, pois... Non houve unha primeira. Bueno, é tanto que antes de batirse... Pois ben, teñen ustedes o dereito a resposta, vamos a ver. Xa, bueno. O que faría calquer goberno responsable, o señor González, é ter un orzamento a día 1 de xaneiro de cada ano e gestionar toda a economía municipal resíndose por ele. Si tamén é certo que dixen vostedes que nós non podemos gastar todo o que manejaría, gastamos o que nos deixaban as leis orzamentarias daquele momento. Pero non obstante, dentro dos nosos orzamentos aprobados en tempo e forma, ano tras ano, entraban moitas das obras que vostedes queren facer agora co remanente. Nós fixamos luminarias, nós arranxamos os camiños do monte e fixemos moitas obras que vostedes din agora que non teñen como facelas dentro do orzamento. Os orzamentos hai que estruturarlos e priorizar unhas cousas sobre outras. Facendo uns orzamentos, eu sei que non dá para todo, sabémoslo, pero sí para un pouco máis do que pretenden facer creer vostedes ao público en xeral. Nada máis. Moi ben. Moreira? Non é vostede quen de cargar as formas desesables ou esperables ni siquiera en pleno. Permítese tildar de prosa o que son os nosos argumentos. Nós os seus temos que respetalos e temos que aceptalos, pero vostede os nosos tildos de prosa. Ben, ustedes son indios, se retratan. Fala de necesidades. Mire, señor González, temos lugares que non teñen saneamento. Temos lugares que non teñen traídas de agua. Temos aldeas onde os veciños non poden chegar ás súas casas porque as pistas veciñais, as pistas por onde teñen que andar todos os días, están intransitables. Temos parques infantís en situacións lamentables. Temos moitas necesidades no noso concello. Pero vostede, por moito que diga, non detectou as urxencias deste concello. Ainda non as detectou 2 anos despois. E aparece vostede aquí con 10 pistas forestais, que xa me dirá a min cal é a urxencia das 10 pistas forestais. Xa nos explicará cal é a urxencia desta actuación nun concello, insisto, no que, como ben dixemos ao principio, o principal problema é o abentamento da nosa poboación e a despoboación do noso concello. Xa non temos xente nova que vai aos montes, señor González, e a xente maior xa non pode ir. Entón, priorice vostede, goberne vostede con responsabilidade, é o que lle pedimos, nada máis. Faga o seu traballo e faga con tempo e en condicións e con garantías e non chegando a última hora pretendendo que lle aprobemos en pleno as súas ocorrencias como ben dicía ao principio. Moi ben. O Grupo Socialista terá... Vou ser moi breve, un minutinho nada máis, porque fala de necesidades vostedes. Necesidades é a moción que eu vou presentar a continuación e creo que é moito máis importante sobre os nosos veciños que as pistas forestais. Póñalle vostede precio á vida dun sobreno do noso concello. Antes
e as pistas forestais. E instolle que a palabra prosa que vostede di, que ben falan os da oposición total, sigo sendo el señor Palomo. Instolle a vostede a que diga a Cámara, que lle gusta moito salir na Cámara, se o Partido Socialista dixo algunha mentira na súa exposición hoxe. Conteste, non digo máis. Bueno, remato vostedes. Sí, Moi ben. non me aplauden os vecinos porque non teño detrás. Sen dúbida, sen dúbida. Eu non vou a engadir nada máis. Hagas unha cuestión. Este goberno é coñecedor das necesidades deste Concello, pode ter máis ou menos acertos, é evidente. Actuar pois, para frenar o declive demográfico, para promover o desenvolvemento económico, estámoslo facendo, e non é óbice, non é obstáculo para atender outras necesidades que podemos entender que son máis ordinarias. Dito isto, non vou entrar xa máis en debate, vamos a proceder a votar este expediente de crédito. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, apróbase o expediente de crédito, a pesar de todos os pesares, con os votos a favor do grupo do goberno e a abstención do grupo da oposición. Ben, dito isto, movemos o segundo punto, o terceiro punto, que son procedementos xenéricos, e as mocións, se non me equivoco, verdade? Son as mocións. Ten, en primeiro lugar, a palabra o grupo do Partido Socialista. Vimos de ver hai un mes como unha rapaza veciña do Freixo case se mata por usar unha das instalacións do noso concello. En concreto, un columpio nunha zona considerada como parque infantil. Gracias a Deus, só, escoiten ben, só rompeu o cráneo e só estivo uns cuantos días na UCI. Así. Alegrámonos que hoxe se atope na casa rodeada dos seus, aínda coas secuelas pertinentes, pero gracias a Deus viva. Podía comezar esta moción lembrándolle a vostedes o que o Grupo Socialista de Outes lle repite unha e outra vez, sobre todo a vostede, señor. O día que pase algo, serán vostedes os responsables. Pero non, a culpa non é só súa, tamén é nosa. Por deixar que goberne vostede con esa tranquilidade que lle dá non facer nada do que se lle roga nos plenos e aquí non pasa nada. Pois ao respecto, lembro a vostedes que no pleno ordinario de novembro do ano 2019 fixemos un robo dun espello no cruce de Entinsa Coiradas. Sí, o mesmo robo que debimos de recordar estes meses pasados. Pois fíxense vostedes que foi feito ese robo por seguridade dos vecinos por primeira vez no ano 2019 e xa estamos en abril do 2021 e o espello seguía sin poñer a día da presentación desta moción. Pero imos ao que nos ocupa realmente nesta moción, que é o abandono por parte deste goberno das instalacións do noso concello. Fontes que non se amañan, espellos que non se poñen, muros
que seguen rachados, parques infantís que caen de podres. Por certo, lembro a vostede, señor alcalde, que cando o Partido Socialista lle propuso que estudara renovar o paseo da Ponte de Afonso con aceiro inoxidable, a súa resposta foi que era inviable, que cun aceitado mantemento non habería problemas. Xa estamos vendo os problemas. O mantemento das nosas instalacións estaba a deixar a vostedes en evidencia e a vista de todos está. E por iso, o Partido Socialista de Outes solicita a esta corporación que aprobe o seguinte acordo: cerrar temporalmente todos os parques infantís do noso concello mentres non se faga un estudo pormenorizado de ditas instalacións e se teña unha completa seguridade de que se poden usar sin ningún risco técnico. E dar prioridade como nas operacións do Sergas, a esta moción para que se leve a cabo de maneira inmediata e que se poida abrir aos nenos e nenas os parques canto antes. Nada máis. Moi ben, ten a palabra o Grupo do Partido Popular. Gracias. Ben, pois nós sabemos da importancia que ten o mantemento e o perfecto do estado de revista dos parques infantís para evitar que sucedan como accidentes como o que aconteceu no parque da Escola da Moa no Freixo, que o suceso que lamentamos profundamente. Cando o noso grupo gobernou este concello, non somente se preocupou do cuidado e mantemento dos parques existentes, senón que, por mencionar só a última legislatura, tamén se ocupou de crear unha liña de actuación co fin de renovalos e de dotar de novas instalacións deste tipo o concello para o uso e disfrute dos nosos cativos. Construíronse os parques aledaños ao Centro Social de San Cosme e máis ao Centro Náutico do Freixo. Renováronse por completo os parques do Cruceiro de Ro, de Broña e máis de Vistalegre, e fixéronse importantes actuacións noutros dous que se ubican no Paseo do Río, sen presuicio de que nos restantes parques do concello se actuou tamén cando foi necesario para salvaguardar a seguridade dos usuarios. E non nos esquecemos tampouco dos que non son tan nenos e construíronse tamén dos parques biosaludables no entorno de Portosillado e máis no Cruceiro de Ro. Invertíronse nestas actuacións alrededor de 250.000 euros. Por certo, señor alcalde, non foi necesario tirar do caixón do remanente para poder incluir estes cartos no orzamento e gastalos en beneficio dos veciños de Outes. E todo isto para que se poidesen deseñar según a normativa vicente e utilizar estas instalacións coa máxima seguridade. Queremos dicir con isto que moitos dos parques do noso concello teñen pouco máis de 2 anos e ao menos que neste tempo non se lles fixera ninguna revisión e mantemento, cousa que nos preocuparía moito, son instalacións prácticamente novas. Por iso parecenos unha medida moi drástica cerrar de repente todos os parques infantís do concello. Outra cousa sería proceder xa de inmediato á revisión de todos eles e se atoparan anomalías tomar de inmediato as medidas oportunas para correxilas ou incluso cerrar todo o parque se fose necesario ata que presente as medidas de seguridade necesarias. Por iso, lle digo ao portavoz do PSOE que se pode cambiar o acordo en lugar de cerrar de golpe todos os parques decir que se revisen inmediatamente e que se hai anomalías se cerren ata que o subo que está mal ou se reparen de inmediato ata que estén nun estado de seguridade normal. Entón, apoyaríamos a súa moción. Moi ben, ten a palabra... Perdón vostedes, ten a palabra o BNG. Bueno, pois parece que ten que
pasar algún tipo de accidente para que vostedes tomen conciencia da situación na que se atopan moitas das nosas infraestructuras. É certo que os parques infantís se atopan moitos deles, ou cando menos algúns dos elementos, en moitos deles nunhas situacións lamentables, pero, bueno, non tomaron ningún tipo de medida, non? Vale como exemplo, perdón, o da Ponte na Afonso. Un parque que está moi frecuentado, na que tuveron máis ou menos que 2 anos unhas cintas de obra colocadas alrededor do parque, na beira dun río, non? Pero non pasou nada. E como non pasou nada, pois ali sigue o parque nas condicións que sigue, ou de San Lorente, ou que teñen que desbrozar os propios veciños, ou moitos deles. En canto que se fixeron mantemento nos últimos anos, eu francamente descoñezo que mantemento se fixo, porque senón creo que non estaría nas condicións que están moitos deles. O lamentable de toda esta situación é que tuveron vostedes a oportunidade xusta para facer este tipo de actuación que ahora decide o compañeiro de Sol. Porque os parques infantís estuveron pechados, señor González. Estuveron pechados por mor da pandemia. Por que non fixeron vostedes, entón, o mantemento ou revisión oportuna de todos os parques? Sería un bon momento para facer ese estudio, se realmente tuveran conciencia de cal é a situación das instalacións do noso concello. E, por certo, xa o máximo dos parques. Outro punto en perigo e que sigue tamén protegido tan solo con unha cinta: as escaleiras do Albá. Seguimos esperando a que pase algo ali tamén. E logo, a responsabilidade que é de toda a corporación por non chegar a acordos. Os que gobernan son vostedes. Son vostedes os responsables en chegar a acordos. Son vostedes os responsables en actuar. E son vostedes os responsables en velar pola seguridade das instalacións do noso concello. Gracias. Bueno, rematou os días. Vamos a ver, en relación á moción, efectivamente, o pasado 25 de marzo foi justamente o mesmo día do pleno anterior. Recibimos un aviso de que unha rapaza de 14 anos tivera un accidente no parque infantil da Moa, no Freixo. En ese mesmo momento, puseme en contacto con a familia para interesarme polo estado da rapaza, mas para poñernos a súa disposición. O primeiro e máis importante é, como xa se comentou, que a día de hoxe esta rapaza parece que está ben, logo de pasar efectivamente un mal trago e pasar uns días no hospital, evidentemente non é do gusto de ninguén, pero está coa súa familia e agardemos que a cousa quedara neso, un susto e que non quede ningún tipo de secuelas. Isto é o máis importante. O máis importante, eu quero salientado, porque creo que é relevante. A partir de aí, en canto ao Estado, o mantemento dos parques infantís e a proposta concreta que vostede fai. Bueno, eu teño que apuntar unha serie de cuestións. En primeiro lugar, o goberno municipal, evidentemente, é consciente da necesidade de mellorar e de manter non só parques infantís, senón moitas outras infraestructuras. Moi consciente. En canto aos parques infantiles, xa no ano pasado acometemos unha serie de actuacións para reparar aparellos dos parques, no Parque San Lorente, no propio Parque do Areal, e a principios deste ano presentamos sendo os proxectos, é un proxecto pero con dúas actuacións á presidencia para acometer melloras no Parque da Cruz. A idea inicial era cubrirlo tamén, pero posteriormente por un problema con patrimonio posiblemente non se pode facer, e tamén para levantar o Parque do Areal e solventar os problemas que ten. En calquer caso,
éramos conscientes de que necesitábamos unha actuación global, somos conscientes de que necesitábamos unha actuación porque, efectivamente, non? Estamos falando de unha serie de infraestructuras, é certo que se fixeron algunhas nos últimos tempos, pero moitas outras levaban anos, seguramente, sen actuar nelas e facía falta ter unha fotografía xeral. Por ese motivo, eu, a principios de ano, encomendeille ao Concelleiro de Educación e Deporte, que non está aquí, a realización dun breve estudo, dun breve análise para coñecer a fotografía xeral de como estaban estes parques infantís. A finais de febreiro, nunha das reunións do Grupo de Goberno, falamos sobre o estado no que se atopan todos e cada un dos parques infantís. Este parque en concreto, o Parque da Moa, estaba efectivamente nun mal estado. Estaba en mal estado. Posiblemente se levaba anos nese mal estado e teño que admitir que foi erronoso en ese momento que tiñamos xa unha evidencia clara de que era así, non precintar. Pedimos disculpas por esa cuestión e asumimos a nosa responsabilidade. Asumimos a nosa responsabilidade como non podía ser doutro xeito. Esa responsabilidade, vamos a exercer da maneira que xa comentei antes, facendo actuacións de mellora, pero é certo que logo de termos esta fotografía xeral, digamos, elaborada por un dos membros do goberno, pois o paso seguinte, máis alá do triste acontecemento que do occidente desta rapaza, era levar a cabo unha actuación global de mantemento e de mellora dos distintos parques. Por iso, pois, agora mesmo xa estamos, logo de facerse un estudo técnico máis pormenorizado, xa estamos tramitando un contrato de mantemento dos parques de Cando, do Areal, onde se van facer actuacións, perdón, dos parques de Cando, do Areal, de San Lorente, da Casa de Cultura, do Porto Xiabo, e tamén, eso, fora, digamos, do que sería o contrato xeral, senón con outra actuación, no da Ponte, aproveitando que están actuando agora para sustituir as barandas, un proxecto que tamén redunda na seguridade, por certo, dos vecinos, e que propusemos nada máis chegar ao goberno. En canto ao Parque da Moa, a nosa intención é retirado, porque o estado no que está xa non dá lugar a que teña actuacións de mantemento, e, a parroquia de Feixo ten outros dous parques infantís próximos, como dicen, xa se vai actuar tamén nun deles. E tamén, agora mesmo, agardamos a resolución da Consellería de Presidencia para ver se vai actuar ou non, pois, no Parque da Cruz, e, no caso do Parque do Areal, a nosa intención é elevar a base por os problemas de inundación. Por tanto, o que vostede apunta, nós o temos feito. Só temos feito. E, aparte, compartimos co que se apuntou aquí por parte do portador do Partido Popular, que non porque haxa unha infraestructura concreta, un elemento concreto que este ganado, haxa que pechar todos. Parece unha medida excesiva, que propón ser importante. Entón, dito isto, a nos parecenos que non podemos apoiar esta moción nos términos en que está establecidos. Por lo demais, na segunda intervención está como querendo. Sí. Primeiro decirle ao Partido Popular que, bueno, non tiña pensado con esta cambiar ninguna coma nesta moción, pero durante este breve período de tempo planteomo por unha sencilla razón, porque coa celeridade que actúa o goberno local, seguramente os nosos nenos hasta o ano que ven non poderían xogar nos parques infantís. Fala vostede, señor, dunha fotografía xeral. Mire, eu vou traer fotografías individuais. Isto é un columpio.
nun parque infantil totalmente accesible aos usuarios que queiran. Que como se ve, calquera día se xun e vai para baixo. Fíjese, este é o da Noa, xa non entro en descalificación, porque vostede recoñeceu o seu erro, porque dispois de ter un estudio feito a finales de xaneiro que me extraña é que vostedes non cerraran non os parques, sino, como vostedes din, ningún artículo deses parques non se pode subir. Fíjese, outro parque aberto, e este tamén calquera día caia encima a alguén. Fíjese, non é, o sea, non son tonterías. Estamos falando da seguridade, fíjese como están os postes abaixo. Fotografía será, non me fai falta, señor González, o que me fai falla é que vostede actúe, o que me fai falla é que en vez dos 400.000 euros urgentes para as pistas sean para isto, para a seguridade. Sabe por qué? Porque a seguridade dos nosos veciños está por riba de todo no Partido Socialista de Outes. E se non me cree, volvo a alumbrarlle a petición do espello de Entins, a moción dos desfibriladores feita por este partido, o apoio ao PP o ano pasado en canto aos socorristas nas praias, o robo do campo de fútbol, e podería seguir. E fíjese que non tiña pensado modificar nada, pero realmente o que vostedes fixeron foi un animalá. Correxido ou non os pedindo disculpas aquí e aceptando a súa responsabilidade, home, polo menos teñen algo de dignidade. ¿Rematou vostede? Non. Non rematou? Pois continúe. Estou tomando a lento. Porque é moito que lle teño que dicir. Moito. Hoxe venen nos despedir os 400.000 euros, que como veo, como o Partido Socialista lle augurou antes, aprobouse só nos seus votos. E ven de gastar vostede 5.400 euros, non saben en que? No Ferrari. Acórdanse do Ferrari, o cortacesto, aquel que iba nos remanentes tamén, que non aceptamos, pois acaban de comprar o noso concello. Non ten vostede cartos para arreglar as pistas forestais, e non ten vostede cartos para arreglar os parques infantís para que usen os nosos rapaces. Non sei se dimitir pola súa culpa ou seguir na miña teima e ensiñarle. Mire, vou dicir, vostede pode ensiñar a mí de economía seguramente moito, pero de sentido común nada. Escrito en mayúsculas o de sentido común. Menos cortacéspede, señor alcalde, e máis mantemento e arranxo das instalacións do noso concello. Tiña unha frase moi forte para vostede aquí anotada, pero non me vou dicir por educación, moi forte, pero o meu sentido común con mayúsculas dime que me la quede. E volvo a súa petición do Partido Popular. E gustaríame facer unha pequena modificación de como... É que antes non dixen unha cousa, pasou de decir no cambio do acordo un asunto.
A proposta que facemos é que en lugares cerrados todos de golpe que se revisen, pero que esa revisión ten que ter unha certificación dun técnico competente para que se poda haber, se non ten esa certificación non é acorde á seguridade, que se cerre. É dicir, que a revisión que apaga un técnico que sea competente que o certifique, que está en bo estado o parque. É un plazo acotado, evidentemente, de pouco tempo. Bueno, teñen que plantear ustedes Sí, unha proposta concreta a... Efectivamente, esa é a nosa proposta. Sí, a ver, eu, o primeiro punto, por suposto, que será o que cambie, porque, xa digo, cerrar temporalmente seguro que sería moito tempo. O segundo, non vou cambiar ningún matiz, porque é dar prioridade a o sea, facelo xa. E o primeiro punto, non sei como plantexalo, pero seguramente, desde o meu punto de vista, sería que, ollan, xa, primeiro de nada, o informe que vostedes teñen, esa fotografía xeral, e que individualice, e que mínimo, esta semana, fíjense, bueno, esta semana non, pero esta semana que entra, ainda que sexa de 4 días, poña vostede un operario e que lle diga, ou que lle poña unha cinta rosa e blanca a aquelas partes dos distintos parques que non se deben utilizar. E a continuación, fagan vostede o estudio e completa seguridade de que non haxa risco técnico para que se podan usar os parques infantís no noso concello. Vostede modifica o sentido da súa proposta? Modifico en non o que pon, non o sentido, o sentido é a mañá. Os términos da miña proposta. Quere concretalos para que tome nota, supoño que a pé, tomando con pé, a proposta do Partido Popular. Quere concretalos para que tome nota dos términos? Permítame. Sí. Teremos un término. Bueno, pero ahora está falando... Permítame escoitar como é a proposta real do Partido Popular. No plazo Podemos ver son 15 días o que se poña, un plazo que o parque que non teña un informe favorable dun técnico que o cerre. Ou un mes e medio ou 15 días, o plazo poña usted. O sea, que é o responsable que diga que o parque está apto para funcionar, que é o que non este apto, que se cerre, pero hai que dar un plazo. O número de plazo é que se facemos así, realmente, No, hai que imos facer un proceso. Se vostedes están agora a queren concretar os términos do acordo, non. En vez de que se cerre No, pero perfecto, non digo. Falamos o proceso de 2 minutos, vostedes acorden, se les parece ben, os términos da proposta. Eu creo que é o mellor, porque non se debe empezar aquí agora. No, se eu acerto a proposta do Partido Popular. Vale, pero entón, o que acaba de decir, podemos repetir, Andrés? É que no plazo de un mes o parque que non teña un informe favorable dun técnico que estea apto para o uso, que se cerre. Perfecto. Entón hai un mes para a mañana que estea mal, hai que non estea apto. A ver, esa é a moción, non é a proposta. Bueno, vale. Vostede acepta... Se lle parece un plazo dun mes ou moito, pouco. Vostede acepta esa proposta? Ou quere escoitar antes? Quero escoitar, por supuesto, que prefiero escoitar a todas as partes, sabes? Bueno, dado que teñen unha fotografía xeral da súa irresponsabilidade, porque non ten outro nome, porque que veñan ao pleno e recoñezan que tiñan un estudio feito, o cal quere decir que eran coñecedores da situación na que se atopaba ese parque e non tomaban as medidas oportunas, non ten outro calificativo máis que irresponsabilidade. En canto á moción presentada polo PSOE, nós creemos que efectivamente unha proposta que nos sería válida sería
que procederan ao precintado de todos os parques que teñan algún elemento perxudicado agora mesmo, e a partir de aí pois que procedan a súa apertura según vai avanzando facendo os mantementos correspondentes co aval técnico que corresponda para a súa seguridade. Ahora sí pido un receso de 2 minutos para consensuar Vale, 2 minutos de receso. vamos a ver. Bueno, señor deputado do Partido Socialista, Sí, temos tendo unha proposta alternativa. teño unha proposta Moi alternativa. ben. A proposta é darle unha semana ao grupo de goberno para inspeccionar os distintos parques que hai no concello e precintar aquel elemento ou elementos que se vexa que non están en condicións. E a partir de aí no plazo de 2 meses, si non están amañados ditos elementos, cerrar por completo o parque. Moi ben. Vostedes teñen algo máis que engadir? Nada máis. O BNG ten algo máis que engadir? Bueno, nos reiteramos en primeiro lugar o que xa dixen antes. Logo desa primeira fotografía feita por membros do equipo de goberno, unha empresa especializada fixo un estudo pormenorizado do estado de todos os parques. Témolo aquí e, por tanto, ese estudo xa está feito, non? En segundo lugar, indicarle unha cousa, señor Camaño. Vostede é un demagogo. Porque vostede ven aquí a facer demagoxia, botando mal dun acontecemento sen dúbida desgraciado, pero nos case 2 anos que levamos aquí, vostede non se preocupou por estado nin dese parque, nin ningún parque infantil. E a demagoxia, señor Camaño, ten as patas curtas. Calquera persoa que goberna, eu dubido que vostede chegue algún día ao goberno, calquera persoa que goberna sabe que se pode enfrontar un problema deste estilo en calquera momento. E todos sabemos, ademais, que o estado das infraestructuras deste concello non é cuestión dos últimos 2 anos, dos últimos ano e 10 meses que non vamos. É vostede un auténtico demagogo. E demagoxia, repítolle, ten as patas cortas. Nós imos absternos nesta moción que está ahora mismo modificada. Vamos a proceder a votar. Non ten a palabra. Hombre, acabouse. Acabouse os turnos de palabra. Votos a favor da moción. Votos a favor da moción. Por favor, procedemos a votar. Votos a favor da moción nos términos que está establecido. Votos en contra. Abstencións. Ben, vamos a continuar. E temos agora, se non me equivoco, bueno, é unha dación de contas. Perdón, desculpa, é unha moción do BNG, efectivamente, sobre a carpintería.
Sí, por favor. A Corporación Local vende a aprobar o crédito necesario para executar a restauración e posta en marcha do hostaleiro de Cipián Moselizado. Se temos amosado o noso apoio a recoñecer e poñer en valor o importantísimo papel histórico que tivo a carpintería de Ribeira e o traballo madeireiro no noso concello. Porén, como xa indicamos no pleno anterior, gustaríamos que esta iniciativa non quedase só en forma de museo. Dende o BNG apostamos por aproveitar esta oportunidade e dar un paso adiante creando obradoiros de carpintería únicos na nosa contorna e solicitar a Consellería de Educación un FP relacionado co traballo de madeira no noso concello. Isto implicaría ampliar o catálogo educativo do noso concello e ofrecer unha saída laboral máis a nosa veciñanza. Sabemos perfectamente que antes de conseguir ou realizar nada disto é preciso un estudo para analizar a mellor vía de materializalo e así queda recollido nesta proposta. Proposta que, por certo, afonda no que expoñía antes a nosa voceira nas cuestións que realmente son urgentes. A necesidade de crear oportunidades no noso concello, a necesidade de crear vida que agora mesmo estamos perdendo continuamente porque recordamos que o problema principal é que como sigamos así, en poucos anos quedaremos sin servicios, quedaremos sin oportunidades para que a xente quede vivir no noso concello. E, por lo que acabamos de expoñer, propoñemos ao Pleno da Corporación o seguinte acordo: que o Goberno local, logo de realizar o estudo pertinente, le solicite a Consellería de Educación que dote o noso concello dun grau medio ou superior relacionado co traballo na madeira, e que o Goberno local, unha vez rematada a execución da restauración e muselización do hostaleiro de Cipián, organice obradoiros e outro tipo de actividades formativas nas instalacións. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Gracias. Pois ben, o noso grupo sempre impulsou e recoñeceu o que significa tradicional, cultural e históricamente a industria da madeira e particularmente a carpintería de Ribeira no noso concello. Por eso iniciamos os trámites para poñer en valor este ben que pertence a todos os veciños de Outes. Adquirimos para o concello o vello hostaleiro de Cipián no entorno da praia de Broña e fixemos un proxecto de todas as xestións necesarias para formular a solicitude dunha axuda á Consellería do Mar a través do GAL para poder rehabilitar este edificio, coa intención de seguir mellorando tamén o seu entorno en próximas convocatorias. E tamén, a través da Consellería do Mar, confeccionouse un catálogo onde se recoñen e se describen todos os elementos arquitectónicos e construtivos relacionados coa actividade mariña que se encontran ao longo de toda a franxa costeira, desde o Freixo ata o entorno de Lancaño. Pero, dende logo, a nosa liña de actuación sobre este tema non se limitaba ao dito anteriormente, senón que a nosa pretensión era que todo isto servira de base para futuras actuacións, aprendizaxes e actividades que tiveran que ver con esta industria, ademais de engrosar os atractivos turísticos do noso concello. Por todo o que acabamos de expoñer, por coincidir esta moción coa liña de actuación que acabo de describir, pois imos apoiar a súa moción. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Non nos cabe dúbida que esta é unha boa proposta pola súa parte. Por lo menos así non lo parece os socialistas de Outes. Dende o punto de agora non só de darlle puro a carpintería na nosa zona, senón, fundamentalmente, dende o noso punto de vista, dende a perspectiva de que os jóvenes do noso concello teñan ou poidan ter unha saída laboral acorde a estes estilos. E máis, nun futuro, de cara a un futuro, incluso ampliaríamos os distintos estudos con posibles ciclos distintos de ACT. Rematou vostede? Moi ben. Bueno, nós en líneas xerais tamén vemos con bons ollos esta moción, excepto polo segundo punto do acordo, de alguma maneira xa estaba previsto, estaba incluído nos nosos plans, evidentemente, darlle vida ao hostaleiro rehabilitado e facelo con actividades que, bueno, pues,
teñan que ver, evidentemente, directamente co que se facía aí, non? Por tanto, Obradoiros, entidades formativas tamén botando a man dos actores sociais que temos no Concello, que están actualmente traballando sobre esta cuestión. Entón, nos parece acertado e é algo que xa tiñamos en mente a realizar. En canto ao primeiro punto, bueno, tamén o vemos ben, se ben é verdade que, bueno, primeiro vai haber que facer ese estudo, non? Porque a proposta de, bueno, por novos grados, novos grados, bueno, pois ten que pasar unha serie de filtros e ten que ter tamén, evidentemente, bueno, pois, sentido, non? Do punto de vista da contorna na que nos movemos, posiblemente aquello, non? Bueno, a pesar disso, bueno, temos alguna dúbida de que poidamos chegar a algún propio, pero pensamos que vale a pena facer o esforzo, non? Por tanto, imos a apoiar esta moción. Ten vostede algo a comentar? Nada, simplemente agradecer o apoio da corporación, o gusto que de vez en cando pasa acordo e que se pueda estar de acordo en cuestións que para nós son vitais para os concellos, ainda sabendo de que certas cuestións poden ser difíciles, pero sí que hai que facer adiante. E agardamos e pedimos ao goberno que realmente traballe neste sentido e que realmente cumpla ou intente cumplir todo o posible con estas cosas. Non. Ben, procedemos entón a votar a moción. Votos a favor? Moi ben. O seguinte punto é unha dación de contas, se non me equivoco, xenérica. Entón, non sei se ten algo que comentar. Non, únicamente que o resumo do ano económico do ano anterior é que hai certas recomendacións por parte de intervención que gustaríamos que as tiveran en conta e que as foran poñendo en práctica, nada máis. A nos gustaríamos justamente facer hincapié nestas cuestións, nestes reparos que sabemos, agradecer por suposto o traballo de intervención, que non é pouco, é unha cantidad inxente, tendo en conta os máis de 260 informes realizados no ano anterior e todo o que iso conleva, non? Gustaríamos tamén pedir ao goberno que fixera caso e que atendera realmente as peticións que fai a intervención, como ben pode ser dotar dentro das posibilidades que teñen o noso Concello segundo a legalidade de material e faise vai en lugares distintos dos informes mención a material como software informático para facer mellor a recadación e no caso que se son posibles de persoal ou ben analizando a posibilidade de chegar a convenios con outras institucións para viseirar o traballo dentro do noso Concello. Creemos que sempre cando nos resten competencias municipais pode ser positivo, pode ser non, é moi positivo tendo en conta todo o traballo que hai neste Concello, que se deleguen certos traballos burocráticos en outras institucións. Bueno, o Grupo Socialista ten algo a comentar. Agradecer o traballo de intervención. Moitas gracias. Ben, nos sumamos estes agradecementos polo traballo feito e tomamos en consideración as recomendacións que se fan e pouco máis que señalar. Moitas gracias. Por tanto, agora pasamos, non hai que votar, evidentemente, a actividade de control. Tiñamos, perdón, agora se pregunta. Tiñamos, ou temos, unha pregunta digamos, registrada por escrito do Partido Popular e 4 preguntas do BNG. Entón, por orden de registro. Sí, por favor. Ben, pois en varias ocasións o noso grupo fixolle rogos ao goberno para que lle dera solución á problemática relacionada cos anegamentos que se dan no núcleo de Brión de Arriba debido, como xa lle dixemos, ás correntías en control das augas que baixan do monte, sobre todo cando hai fortes chuvias. Como os veciños nos trasladan que non ven que se fixeran actuacións que solventen definitivamente este problema, queremos saber varias cousas. A primeira é que actuacións se fixeron ao respecto ao longo de todo este tempo, desde que son coñecedores do problema.
Segundo, consideran vostedes que está solucionado o problema satisfactoriamente para os veciños implicados? E terceiro, de non ser así, que teñen pensado facer para dar unha solución definitiva a este asunto? Moi ben, bueno, vamos a ver, en tantas actuacións que fixemos, desde o ano pasado, fomos conocedores dese problema, un problema que non ten doada solución, pero bueno, o que si fixemos foi xa unha actuación importante o ano pasado, que foi, ustedes saben que os camiños de monte teñen unha serie de curtas que fai que desvíen a agua para evitar justamente que, bueno, pues, que danen vivendas ou danen propiedades ou que se saben, pues, fixose unha curta con formigón, bueno, non hai moitas, dende logo ali non había ninguna, e funcionou adecuadamente, funciona adecuadamente, só que, como os propios interesados recoñecen, pois, por motivos diversos, algunhas persoas tapan esas curtas, e esa curta en concreto, que é a máis importante, e iso fai que quede inutilizada ou que non sirva para o que debería servir, e que, por tanto, a agua siga discorrendo, non? Mais alá disto, tentamos tamén, estudamos a posibilidade de repartir a auga a altura de Cures, o que pasa que, bueno, eso, ao final, visto ali, escoitados os vecinos de Cures, eso podía ocasionar problemas tamén para estes vecinos, e, polo momento, desbotouse esa solución. Nos sabemos que, bueno, non está solventado de todo por este problema que acabamos de comentar, non é fácil solventalo, e o que sí que estamos facendo, seguimos facendo, estamos traballando pues, para buscarlle unha solución ou tratar de artellar unha solución adicional á cuestión das cortas. Facer máis cortas, sapomos, non fai 10 días, creo que foi cando un técnico, un obreiro noso se desplazou con un dos veciños para ver a posibilidade de facer máis cortas, e tamén estamos sopesando a posibilidade de facer algún tipo de entubado, non? De entubar a parte da agua. É o que estamos vendo, pero non ten fácil solución. Vamos seguir traballando para buscarlo. Vale. Non é fácil ni rápida solución, por usted, non? Non a tuvo nos últimos anos, sigue sendo complicado que a teña agora. O BNG ten 4 preguntas. Bueno, a primeira non vou formular. O Goberno está desenvolvendo nestes días unha enquisa que entendemos que será para elaborar aquel estudio que se comprometeran a facer pola proposta deste grupo que o plan de mobilidade. Pero chamamos a atención do xeito que se está facendo a enquisa, que non sei se vostede é coñecedor, pero cando menos debería ser. Sabe vostede que franja de poboación é a que están enquisando? Mediante que medios están facendo? Que fiabilidade vai ter o resultado desa enquisa? Creen que é a maneira máis aceitada e que realmente vai a recoller a necesidade real da mobilidade dentro do noso concello? Ben, vamos a ver. As franxas de poboación que se enquisan, evidentemente, ten que ser representativas da estrutura poboacional que ten o concello. No seu momento, unha vez que teñamos as enquisas, estratificaremos os resultados, estratificaremos as mesmas en función da idade e en correlación, por tanto, coa pirámide poboacional que temos en outros casos da estadística. Facémoslo con medios propios. Os medios propios, a enquisa foi elaborada xa no seu momento por un gabinete técnico e estamos facendo 4 traballadores do Concello. A fiabilidade que pode ter é que entendemos que ten como calquera enquisa, os veciños dan a opinión, dan a súa opinión, a acordo que se pregunta, nos parece que non hai ningún problema. A maneira máis aceitada de facelo, bueno, nos confiamos en que se está facendo un bo traballo. É certo que nós, en novembro ou outubro pasado, trouxemos unha das propostas para modificar crédito, para crear crédito, foi justamente
o estudo pormenorizado, encargarlle a unha empresa especializada a realización do plan de mobilidade, e ustedes votaron en contra. Entón, agora nós temos que facer con recursos que temos, da mellor maneira posible, pero estamos comprometidos aínda en facer elaborar o plan de mobilidade urbana sostenible. Quizás deberían ustedes ter en conta que o que se está facendo é entregarle a aquelas persoas que acuden ás actividades do Concello 5 ou 6 cuestionarios a cada persoa se lle están entregando para que os leven cobertos de banca. Unha mesma persoa cubre este cuestionario 6 veces. Ese vai ser o resultado da enquisa. Ao mellor, o resultado de afabilidade a que facía referencia pois non vai quedar moi reflexada, porque justamente a xente que vai ás actividades do Concello, como son, non sei, gimnasia ou... non son justamente as persoas que máis necesitan o plan de mobilidade no noso Concello. Igual só tiñan que vostede botar man dos servicios sociais, que estou segura que teñen localizadas aquelas persoas que viven solas e que necesitan deste servicio, que é para que vai orientado, ou ao mellor tamén bastaba con que un día ás 7:30 da mañá ou ás 8 dera unha volta polo Concello e vira as persoas que están nas paradas do autobús esperando os buses escolares. Bueno, Pouca fiabilidade vai querer disso. bueno, nós creemos que... Nós creemos non. Bueno, por favor, estou dando a información. No, usted dá a información, pero usted rematou de falar. No, Sí, e por tanto, agora é o meu turno. E nós creemos que a fiabilidade que teñen estas enquisas é suficiente, pode ter a mesma fiabilidade que preguntarle a persona, e evidentemente sempre pode haber persoas que digan unha cousa que é o contrario, que por favor, preguntarle a unha persoa 6 veces, señora Suárez, quere, por favor, deixarme falar? Vale. Entón, como lle dixen antes, eses datos serán tratados, esas enquisas serán tratadas, non rematou aínda o levantamento de datos, e, por tanto, nós creemos que van a ser válidas e van a servir para o que queremos. Seguinte pregunta. Como non pode ser de outro xeito, nós criticamos aquelas cosas que se fan mal e tamén reconhecemos as que se fan ben, que por desgracia son moi poucas últimamente. E neste sentido, si queremos parabenizar ao goberno municipal por terse acollido ao programa estatal de compostaxe, por lo que se están subvencionando os composteiros que se van a repartir nos próximos días. Gustaríamos saber se teñen pensado instalar composteiros para os traballadores municipais que fan brozas, se pensan facer un seguimento dos composteiros individuais daqui a un ano para saber se se están empregando correctamente e se realmente se repartiron aceitadamente, e se lles parece apropiado empregar o enderezo da tenente alcaldesa como medio para facer as solicitudes. Moi ben, contesta a pregunta da tenente alcaldesa. Gracias polos seus parabéns. Non se van instalar composteiros en exclusiva para os traballadores municipais que fan brozas, entendo, non brozas. Utilizaránse, vai haber os centros de compostaxe comunitario, e eses van ser os que se utilicen para, bueno, pues para depositar os restos das rozas que se realizan. Farase un acompañamento do uso, instalación e dos posibles problemas que poidan xurdir na utilización dos composteiros, e aproveitarase para facer tamén unha visita aos beneficiarios do reparto anterior de composteiros que se fixo o ano pasado. Unha visita ou as que se necesiten. A última pregunta, si, posto que son a concelleira de Medio Ambiente, é a responsable do programa. Moi ben, bueno, dos cousas. En relación a que haxa un composteiro específico para rozas municipais,
entendemos que poden ser uns volúmenes quizás algo elevados que poderían congestionar aqueles composteiros comunitarios que pretenden instalar, por tanto, en detrimento dos usuarios dos veciños que eran os composteiros. Entón, quizás deberían dar unha das súas famosas voltas para a posibilidade de instalar un ou dous composteiros para estes residuos, non? E despois, a ver, sí, vostede é a persoa encargada, pero entendan que non vamos a usar outros adxetivos, pero elegante non é que se personalice nun cargo temporal, pois é dunha tenencia cada día, e quizás o aceitado sería o enderezo fora medioambiente@outros.gal en vez de aula.interna@outros.gal. Pero, bueno, son cuestións, son detalles, tampouco íbamos a facer como non pode ser de outra maneira matar por este caso. Os veciños son libres de apreciar estas cuestións, non? Outra pregunta é... Perdón, sí. ¿Quieres comentar algo máis? Vale. Outra pregunta é que mañá é 30 de abril e, por lo tanto, é o Pampallín. E nós, polo menos, non vimos nada en relación a isto. Teñen pensado facer nada, non teñen pensado facer nada para manter esta tradición? Bueno, é evidente que non o facemos por as circunstancias que creo que son evidentes e das que non fai falta parar. Evidentemente, cando estas circunstancias o permitan, faremos celebraremos este día e tamén todas as celebracións que veñen, non? De feito, agardamos que para o verán cuidamos a ter unha senda festiva, por así decirlo, pois non diría con toda normalidade, pero con certa normalidade. Pero a razón fundamental, igual que en Noia se suspendeus ao mar, a razón fundamental é esta. Bueno, nós entendemos o amado que se siga empregando isto como excusa, dices, sabemos perfectamente a situación que hai e obviamente non se podería celebrar un Pampallín ao uso, obviamente. Aquí venegamos un kamikaze e entendemos que é a situación, pero sí que se podría ter programado un evento cultural seguindo as restriccións que agora mesmo permiten uns aforos, como, por exemplo, se permitiu facer un teatro hai uns días na Casa de Cultura, que poderíase facer algún concerto non dentro dos parámetros habituais, obviamente, pero sí reservando, e se non se puderan facer un acto presencial, sempre se pode intentar dar unha volta ao Pampallín, porque lembremos que, ainda que nos últimos anos viña sendo exclusivamente unha festa de mocidade, o Pampallín ten unha cuestión tradicional que sería interesante que o goberno recuperara e sería moi positivo para o noso Concello enfatizar ese aspecto. Creemos que sería un atractivo moi bo e é unha mágoa que se desperdice esa oportunidade, que se podría ter feito algún vídeo, alguna cuestión que serviría tamén de promoción para o noso Concello. Bueno, simplemente indicarle que non se celebra este ano. Estamos de acordo que o Pampallín, que por certo, o Pampallín chamase nunhas zonas determinadas do Concello. Nós non te chamamos na zona, chamamos o día de queimar as bruxas, na zona da parroquia de San Corle, e dá unha sensación que parte toda. Quero dicir, porque estamos de acordo en que máis que concertos, moito máis que unha tradición antiga, e que por feito de que non se celebra este ano non quer dicir que se perda, ni que non nos vayamos a recuperar e a celebrar e a desenvolver actividades nesa liña que usted apunta antes. Seguinte pregunta. Non sei se era nada, a seguinte pregunta é que é público que o Benegán está recopilando información en relación aos contratos dos que xa falamos hai un par de meses, dos que temos fondos sospeitas, e xa amosamos cales eran, non? Vostedes tardaron a frioleira de 2 meses en enviarnos un par de documentos. E ademais, hai algúns dos que faltan datos que creemos que son moi relevantes para esclarecer as nosas dúbidas e polas que xa fixemos unha nova solicitud de información. E en canto a isto, gustaría saber si es parece normal esta demora e se van a tardar o mesmo en responder a última solicitud. Bueno, parece moi normal esta demora. Temos que recopilar a información o envióseis cando a tiñamos recopilada. Se nos tardar o mesmo, pois non o sei ainda, temos que ver na seguinte solicitud. O que si quero salientar é unha cousa, non? Vostede fala de fondas sospeitas, eu non sei que fondas sospeitas son esas, non? En calquer caso serán extensibles
Os concellos do goberno Benegal que tamén contratan esta empresa. Digo eu que serán extensibles, ou só as dúbidas están no noso caso. Eu penso que vostede non nos escoita cando falamos, porque se dixemos no pleno nos falamos disto. Nós non criticamos que se contrate ninguna empresa, nin estamos en contra de absolutamente ninguna empresa. E se esta empresa traballa ben, parece moi ben que se contrate. Agora ben, o que criticamos é o seu proceder. Vostede non sacou a concurso un contrato que sabían, desde que entraron a gobernar, que iban a facer. E non o fixeron. E ademais non tivemos información suficiente como para demostrar que non houberan animismo, porque lembramos que existen unhas relacións persoais das persoas destas empresas a vostedes. Entón, se nos corresponde esta información, nós non diremos nada máis, pero que mentre non teñamos datos objetivos, nós temos que ter sospeitas porque vamos a traballar como oposición, fiscalizar o traballo do goberno. Entón, o que dicimos é que non estamos en contra de absolutamente ninguna empresa, pero sí que temos sospeitas cos seus procedimentos. E iso deixamos claro naquela intervención que os veciños poden buscar. Dúas cuestións. Eu creo que na información que se enviou quedou diametralmente claro que a proposta que presentaba esa empresa era máis beneficiosa do punto de vista económico para este Concello. E sobre o tema das relacións persoais, mire, nós, este Concello, contrata e fai moitas mercas en moitas empresas, particularmente deste Concello. E se fora por esa línea, pois non teríamos que facer ninguna, porque se agora o criterio é ter ou non ter relacións persoais, home, por favor, eu, sinceramente, volvo a dicir, isto é o proceder habitual en calquer Concello. E tamén donde goberna o Benegal. Non pode porque hai pregunta, vostede, eu respondo, vostede matiza e eu matizo, e rematou os turnos. E dito isto, temos agora, creo que non hai erros por escrito, e por tanto, pasamos as, non hai erros por escrito, verdad? Pasamos ás preguntas orais. Sí. Sí, que serán respondidas no vindeiro. Ben, pois temos dúas preguntas. A primeira é membros das asociacións deportivas e culturais do Concello que optaron a liña de axudas que o Concello concede cada ano, fannos chegar que a día de hoxe ainda non cobraron o importe concedido correspondente ao ano 2020 e que entendemos que deberían ser abonadas ese ano. Preocúpanos o retraso nestes pagos e que se convirta como costume pola súa parte porque o ano anterior sucedeu o mesmo e xa tivemos que trasladarle tamén esta mesma queixa. Entón, as nosas preguntas son, primeiro, cal é o motivo polo que se retrasou este ingreso e segundo, cando teñen pensado facerle chegar o importe da subvención concedida ás asociacións beneficiarias. A segunda pregunta a seguinte. No pleno ordinario do mes de novembro pasado aprobaron unha serie de créditos para actuacións a cargo do remanente de tesorería. As preguntas son, a primeira, dan por rematada alguna destas actuacións? Cal actuación é? Segundo, que prazos de execución teñen previstos para o remate de cada unha das obras que non están finalizadas? E terceiro, con respecto ás obras dese lote que aínda non están empezadas, en que datas teñen previsto facelo, é dicir, facer o comenzo da actuación. Nada máis. Gracias. O Benegal ten alguna pregunta? Sí, temos dúas preguntas orales. A primeira é que, bueno, alguna entidade deportiva tamén nos fixo chegar que, bueno, o horario que se facilita no polideportivo para os entrenamentos pois non é o máis facilitado, posto que traballan con nenos de corta idade. Queríamos saber un pouco cales son os criterios ou que criterios seguiron para establecer os horarios de entrenamento no polideportivo. E a segunda pregunta é que, bueno, por parte de algunos concellos da Redonda vense entregando trampas para as pelutinas. De todos é coñecido que Outes, desgraciadamente, é un dos concellos máis afectados por esta praga
e tamén que, bueno, temos apicultores e logo hai problemas ca froita e problemas incluso tamén de seguridade, non? Pola picadura da listaxe. A pregunta é se teñen pensado apoiarse tamén a este reparto, non? Destas trazas. Non, gracias. Moi ben, o Partido Socialista ten alguma pregunta? Sí, ten dúas. De feito, preferí darlle un mes para contestalas, para ver se a contestación me resulta máis agradable. Vimos de ver como ven vostedes de incorporar unha nova marquesina no lugar del estadio para a parada do bus escolar. Isto é algo bo, xa que a vella que aquí Bolanseiro, sabedes como está. Pero o Partido Socialista consta de que hai familias en estadio que nin se dicataron ata que xa estaba posta e que non saben por qué. E por iso a miña pregunta, ou a primeira das preguntas, con cantas familias do lugar falaron vostedes para cambiar o lugar de dita marquesina? E a segunda é, pensan vostedes retirar a reliquia este mes ou van a deixar como monumento arquitectónico do Concello? Seguinte pregunta. Tiña esa Son pregunta. as dúas. Vale, perdón. Robos para Orais, por favor. Sí, gracias. O primeiro temos dous. O primeiro é un dos recurrentes. Fai xa 5 meses que se aprobou por unanimidade en pleno que o Goberno actuaría de forma inmediata no adecentamento da estrada de Tins a Fontembros. Nós fomos recordando mes a mes en cada pleno celebrado e vostedes fixeron oídos sordos mes a mes en cada pleno celebrado. A situación foi a peor. Caeron máis barranqueiros, as cunetas acumulan máis broza e o ancho da plataforma vai a menos. E xa era difícil o cruce entre dous coches na maioría do trazado e agora máis difícil todavía. A entrada do camiño para o monte, que se taponou cando se fixo unha corta de árbores, sigue taponada, impedindo o acceso ao mesmo. A situación xa a coñecen, polo menos polo que eu lles conto, non sei se foron ali algún día, e o que nos queda é rogarles que actúen dunha vez e adecenten este viaje. O segundo robo trátase de unha petición que nos fixeron os vecinos de Vilar de Outes para que fixéramos chegar a vostedes. É o seu malestar pola situación de insalubridade en que se encontra unha vivenda deshabitada nese lugar. A edificación semedia está en situación de ruína, presentando a sí mismo o seu entorno unha gran cantidade de maleza, motivo polo que os veciños temen que poida haber un incendio. De feito, o outro día parece ser que houve unha queima, que un pequeno problema, apagouse, non houve nada, pero estaba ao lado desta horta que está chea de maleza. Sabemos que por esos mesmos veciños que vostedes xa son coñecedores desta situación dende fai tempo. Por tanto, rogamos que tomen as medidas necesarias para solventar esta situación. Moitas gracias. Bueno, o Venegas ten... Sí, todo moi bueno. Xa fai ano e medio ou máis que lle solicitamos a declaración de NIL do Monte da Pena e a catalogación do patrimonio arqueolóxico e natural que se atopa neste monte co fin de presentar como alegacións ante o proxecto do parque eólico que se pretende instalar neste lugar. Rogamos que inicie os trámites con urxencia necesaria, xa que, bueno, é sabido por todos que a celeridade da Xunta neste caso para instalar os parques pois está sendo cada vez maior. Entón, se queremos de verdade defender o noso patrimonio, pois deberían ter feito xa. Permíteme un inciso, nada máis. Sí.
este parque non autoriza a Xunta, senón Senón o Ministerio. o Ministerio. Vale, pois O Goberno Central de Madrid. está ben, dá igual. A celeridade... Simplemente era este inciso, nada máis. Disculpe. Nada, o seguinte, bueno, pois eso, que fagan as actuacións e os trámites necesarios para declarar a nivel Monte da Pena e a catalogación dos bens e patrimonio palinense. E o seguinte, rogamos que se sean trasladados aos plenos á Casa da Cultura para facilitar o acceso a todos aqueles veciños e veciñas que o desesen. Posto que, bueno, que agora xa a situación o permite un pouquinho, pois ainda nos quedamos meses por diante e é un rogo que trasladamos. Eu teño un rogo, a maiores, e é que, bueno, usted antes acusaba o concelleiro de Rosoa de demagogia e usted acaba de hacer algo parecido de demagogia, pero que hai que ganar. Nós non lle acusamos de nada sin ter datos, e é por eso por dicir que temos os peitos. E o que lle dicía antes, e é o que vou dar agora, é que non enganan os veciños, porque nós o que dicimos é que necesitamos os datos suficientes para saber que non houve ninguna irregularidade no proceso de contratación, porque sabe que ese servicio en concreto non é para parchear unha estrada, non é avanzar unha tubería, é un servicio que presta o Concello e que xa houve uns reparos no informe de intervención no seu momento, que vostede debería atender as cuestións reais deste Concello. E cando dicimos que temos sospeitas é porque ese servicio en concreto debía ser tramitado de outra maneira, e sabe perfectamente. Así que non nos acuse do que non é. E rogámoslle que non intente enganar aos veciños como fai sempre. Estamos un pouco cansadinhos. Moi ben. O Partido Socialista ten algún rogo? Sí. O Partido Socialista de Ontes está canso de ver como grupo de goberno que vostede lidera, señor, hai caso omiso dos reiterados rogos que lle emiten pleno tras pleno. Creo que vostede considera que son peticións dos grupos da oposición e por iso pasa ampliamente. Pero está vostede moi equivocado. Son peticións dos veciños e veciñas do noso concello, que sabe a Deus a quen votar. E se me apura, dalles igual quen goberna, porque o único que quere é mellorar no seu día a día e ter unhas aldeas e instalacións en condicións. É por iso porque creemos que o facemos para que esta corporación mellore a vida dos veciños e veciñas do noso concello. Lle fago este mes os rogos seguintes. Os veciños do Freixo queren lembrarnos a todos, pero especialmente a vostedes, ao grupo de goberno, que agora que se acerca o verán e que se supón que porán as nosas praias en condicións, que non se esquezan das praias de Portosiano e a da Lonsa, que, ainda que non se lle metan os tractores, teñen vostedes brigadas abondas para darle unha boa limpeza e poñelas en condicións. Segundo error, no pleno de Sameiro do ano 2020, vai xa para ano e medio, este partido fixolle tamén un robo dunha obra que vostede non quiso meter no pós-2019, nin no adicional, porque a considerou unha obra menor. O noso concello era quen de facela sin ter que ser presentada á Diputación. Lembrolle que a entrada do veciño de Rivas de Mar, da que xa tiveron a oportunidade de ir ver, está sin facer aí. Logo número 3. Unha cousa moi sincera lle vou dicir. Quen necesita máis axuda, ás veces é quen está máis só. En Major, por exemplo, teñen o mesmo direito a uns contenedores en condicións como o resto do concello, e non ter isto na porta. Intente vostede cuidalos para que non marchen no noso concello. E de paso, ponelle vostede un cartel da aldea que nin eso ten,
e sale vostede dende hai 2 anos. De novo lle fago un rogo, o último. Pero esta vez, este rogo vai ser sin palabras, porque eu, como son un demagogo, que o da seguridade non o levo moi ben, e como di o refrán, máis vale unha imaxe que 100 palabras, voulle dar a foto e faga vostede o que queira con esa parede. É a parede do campo de fútbol. Cando lle cae a alguén, despois chamarán de vostede demagogo. Moi ben. Bueno, pois, dito isto, remata o pleno ordenario do mes de abril.